Prezados veciños e veciñas, diríxome a todos vós nestes intres tan complicados para transmitirvos, en nome do Goberno Municipal, unha mensaxe de forza e de ánimo, porque estou convencido de que, coa colaboración de todos, vamos a superar esta grave crise sanitaria. No marco do estado de alarma, dende o Concello de Ponteareas e o Goberno Municipal, continuamos exercendo as nosas competencias e sumando forzas e traballo conxuntamente con outras institucións e coa sociedade. Neste sentido, xa antes da declaración do estado de alarma, constituímos unha comisión de seguimento da crise sanitaria desde a cal se veñen tomando medidas e actuacións que deben ser coñecidas pola veciñanza. En materia de saúde pública, vimos mantendo unha coordinación permanente co Centro de Saúde de Ponteareas. Ademais, dende o pasado día 18, estamos realizando unha labor de desinfección naqueles espacios máis sensibles como son o entorno dos supermercados, das farmacias, das panaderías e tamén do mercado municipal. Ademais, estamos procedendo ao lavado e pulverización dos colectores de lixo e a partires de hoxe contamos ademais co reforzo dun atomizador cedido por unha compañía vitivinícola das máis importantes do país para que co trator municipal reforzar este servicio de desinfección e limpeza e baldeo das rúas de Ponteareas. En canto á seguridade cidadán, a Policía Local, recentemente reforzada con 4 novos axentes, ven colaborando coa Garda Civil de Ponteareas para velar polo cumprimento das normas dictadas polo Estado e a Xunta de Galicia. Nestes momentos é fundamental manter o confinamento para protexer o conxunto da sociedade. Por iso, a Policía Local denunciará aqueles que de forma irresponsable e insolidaria poñan en risco a nosa saúde. En canto aos servicios públicos, o Concello sigue prestando de forma presencial servicios básicos e esenciais, como é a Policía Local, bombeiros e emerxencias, protección civil, a residencia de maiores, servicio de axuda no fogar, o Centro de Información á Muller, servicios sociais para a tramitación de todas as axudas de emerxencia, o servicio de limpeza viaria e recollida de lixo, o servicio de abastecemento de auga e saneamento e, ademais, para determinadas actuacións urxentes, vías e obras e iluminación pública. Ademais, mantense aberto o mercado municipal. Todo o persoal municipal dispón do material necesario para a protección da súa actividade que foi adquirido polo Concello no inicio da crise. Pola súa banda, a Residencia de Maiores e o Servicio de Axuda no Fogar extremou as medidas de protección e prevención para evitar calquer risco para o persoal e para os usuarios. Ao mesmo tempo, un número importante de traballadores e traballadoras municipais continúan prestando o servicio dende os seus fogares, porque fomos quen de implementar en tempo récord o sistema de teletraballo. Quero desde aquí recoñecer o extraordinario traballo que están realizando os traballadores municipais, especialmente aqueles que están en primeira liña asumindo riscos en traballos prioritarios e esenciais que son fundamentais para protexer o conxunto da poboación. Respecto á atención cidadán do Concello, a nosa centraliña telefónica continúa activa no 986 64 0000. Tamén está a disposición da veciñanza na páxina web do Concello o directorio de todos os servicios municipais cos que poder contactar, ben a través da sede electrónica ou do correo electrónico correspondiente. Lémbrolles que, ademais, están interrompidos e suspendidos os prazos de calquer procedimento administrativo e tamén de presentación de documento, así como os prazos de prescripción e caducidade. Polo tanto, ninguén debe preocuparse por ningún trámite pendente que teña no Concello. Por último, a nivel asistencial, mantemos aberto en funcionamento o Centro de Reparto de Alimentos Municipal e tamén está aberto para a tramitación, a través das traballadoras sociais, as axudas de emerxencia necesarias en momentos tan complicados como este. Ademais, dende a pasada semana, temos en funcionamento un dispositivo de voluntariado municipal conformado por perto de un cento de veciños e veciñas que prestan un servicio
moi importante a aquelas familias e aquelas persoas que están nunha situación máis vulnerable ou con problemas de mobilidade e moitos deles que viven sós. A todos eses homes e mulleres que prestan este servicio fundamental de achegarlle alimentos ou medicamentos ás persoas que están en risco no noso concello, quero transmitirlle o meu profundo agradecemento por esta labor tan importante que realizan nestes momentos. Para poder participar e colaborar neste servicio de voluntariado, o teléfono de contacto é o 687-764-516, que se pode contactar en horario de mañán de 10 a 2 e pola tarde de 4 a 7. En definitiva, veciños e veciñas, vivimos nunha situación sin precedentes, donde todas e todos nós temos unha enorme responsabilidade que exercer. Por iso, pídovos encarecidamente que sigades as indicacións, as instruccións de todas as autoridades sanitarias. Pídovos que nestes momentos sexamos exixentes con nós mesmos, en cuestións básicas pero fundamentais, como lavarse con frecuencia as mans, non levarse as mans á cara e, sobre todo, non sair da casa. Pola nosa parte, continuaremos no lugar que nos corresponde, exercendo as nosas competencias como Goberno municipal ao servicio de Ponteareas. Ánimo a todas e a todos e moitas grazas.